A hostalería pontevedresa saca su artillería pesada. Lo que hemos hecho ha sido una cremita de alga wakame que hemos puesto en la base del plato, con unas gotitas de mango alrededor, unos noodles fritos, ¿vale? Encima de ella colocamos el buñuelo, es un buñuelo, una masa tradicional de buñuelos a la que le hemos incorporado centolla desmigadita. Colocamos unos brotes de girasol y por último, en la parte de arriba del buñuelo, un poquito de katsuobushi. Os locais da cidade poñen os seus fogóns a funcionar con propostas novidosas e orixinais en formato máis reducido. Comeza o Ponte de Tapas. Es un pouco unha representación do que a nosa cociña, non? Sencillez e sabor puro e duro. Os nosos son os sabores intensos, Andrés en eso é un maestro. Estas son as propostas dos restaurantes Gumer na Rúa Xeneral Martítegui e La Culpa de la Gula na Rúa Real. Tan só dous exemplos dunha iniciativa na que participan ata 26 locais. Ponte de Tapas este ano que queríamos que fora xa e que houbera moita xente inscrita, non? O Ponte de Tapas é unha aposta segura, máis aínda nun mes como de novembro complicado para a hostalería. É un luxo, temos unha gastronomía que é digna de mirar, temos uns locais que son maravillosos e leéndome o folleto e despois de probar esta primeira tapa estou totalmente impresionado. Ademais, nun contexto de inflación e de suba de prezos, encarecense as materias primas e a electricidade, pero os clientes poden gozar no Ponte de Tapas do bo facer da hostalería pontevedresa por tan só 4 euros. Viene muchísima gente, se acerca mucha gente a probar la tapita, hay mucha rotación. Lo que aprovechamos también es para darnos a conocer un poquito más. Considero que máis alá de que cualitativamente mellore moito mes, vai ser a oportunidade para moitos eso, de resituarnos na ciudad, de darnos a conocer e de, con todas as que veñen encima, que carai, pues pasar uns días chulos. Fagan caso, proben e voten, seguro que non se van a arrepentir.